Que tal, comandades? Saúdos, benvidos a Recuncho Gamer Podcast, capítulo número 124. Xa estamos, como sempre, na canle de Twitch de Recuncho Gamer cada martes ás 10 da noite. Un saludo a xente que estás en directo, como andaba por aí Farún, e andaba tamén Xerxes, esta xente que estés chegando agora. E tamén un saludo a toda a xente que nos coitades, pois, así, aos días seguintes, como son polas canles de YouTube, Spotify, Evox e outras plataformas de podcasting. Como sempre, pois, eso, agradecidos e comentade co que vos xurda hoxe no capítulo. Ademais, xa sabes, como sempre, estamos en redes sociais, @recunchogamer, sitios como Blue Sky, Twitter, Instagram ou TikTok. Dito cal, vamos dar paso a xente que andamos hoxe por aquí. Xente moi lida, xente... Nótase que somos os máis vellos do Recuncho, a nivel de que levamos máis tempo no Recuncho, non de espírito. Que tal, moi boas, Lara? Vou ir xa presentado. Non de espírito, o sea... de corpo non. Bueno, a mí os osos se me fan cousas raras, O sea, faz... cando te levantas e cando te subes. No, fan as articulacións directamente, fan un ruido así como vocálico, sí. O ser músico, dáseme por aí. Bueno, boa Rita, que tal? Moi ben, bueno, regular, como xa sabes que me está dando a paliza o ordenador porque non se adapta, a miña rede de conexión non se adapta á miña vida. Sempre decide facer flip-flash. Bueno, se non, se te vai a conexión, pois colles un libro e xa está. Perfecto. Non hai fallos, non hai fisuras por ningún sitio. Efectivamente, o podcast de hoxe tamén pode ser consumido como audiolibro. De que? Pois de cousas de videoxogos. Que tal, comandades? Alguna cousiña que queras comentar de videoxogos ou demais? De que estedes xogando, probando? Eu sigo nas trincheras do Hades. Ali sigo, picando pedra. Que tal, por onde andas, así? Pois estou no nivel de que acabo de derrotar ao boss de arriba e ao boss de abaixo, pero ainda me falta moito para derrotalos de verdade, sabes? Bueno, pero xa levas camiño. Xa levo camiño. Por arriba e por abaixo. Xa teño moza, que é o máis importante. En plan, mi novia Némesis, que me quere moito, sabes? Que me ten de escudera. Pois creo que en breve sairá por aí unha peza por redes falando dos romanceos no Hades. Xa me sabe mal que tivese que facele eu ahorita, pero xa falando. Pois sí, a verdade é que debería saberche mal, porque teño moito que decir ao respecto. En fin. Bueno, nada, febreiro está a caer. Buscaremos oco para amor antes. Nada, recomendar. Eu ando comezado no moi no pozos Metroidvania. Hoxe comecei un que saiu este ano, que eu vira o trailer na pasada me chama a atención, que é o mío, que é Memories in Orbit. Levo remedia, pinta ben. Para quen está no Game Pass, pois alguén quere por aí, é bastante mecanismos Hollow Knight a nivel de economía de vidas e demais, entón un pouco máis duriño, por eso de que se morres quedas sen moedas, pero iso que vai... Bueno, está pintando ben. A estética moi chula. Mío, Memories in Orbit, se queres botarle unha ollada, saiu esos comezos de ano, está no Game Pass. O Ori and the Will of the Wisps, espectaculares. Xa verei. Esto creo que fixeron un pequeno cousa estreñar, pero non os preocupedes. Igual fun eu. Vamos buscar aquí a ir cas novas, que hoxe é bastante cousiña, así que, veña, damoslle dar aquí o Rolling Star. Se atopo aquí a sintonía. Aquí está. Rolling Star! Pois vamos con un pouco repaso de actualidade. Bastante cousiña esta semana, se nos xunta aquí cousa. Non sei que decía algo, Rita. Moito así. Nada, eu non teño que non quero non teño que abrir ningún tema, no. A ti ábrosmelos e eu pois como deles. Bueno, pois primeiro vamos co da Neo Geo, solamente que Neo Geo fai uns días reapareceu, resucitou, como se fose isto especial de zombies, e acaban de anunciarse para finais deste ano unha nova Neo Geo, unha nova versión Neo Geo. Temos que unha reedición da clásica Neo Geo Ice, en este caso chamado Neo Geo Ice Plus, que aquí en España vai distribuir Playón, andará por 200 euros.
Que significa isto? Que podes utilizar cartuchos antigos da Neo Geo ou algún dos que van a reeditar, porque van a reeditar 10 xogos que xa anunciaron por aí. Entre eles está o de golf, algúns de loita, porque é Neo Geo e demais, o Metal Slug. Bueno, hai un catálogo de xogos que van a seguir acompañando isto, e que estes xogos nos tamén valerían para Neo Geo anterior. E polo camiño pois está empezando a haber cousiñas como que SNK sacou agora ofertas de emprego para pixel artists e demais local. Están facendo cousiñas co da Neo Geo. 200 euros sigue sendo o que era Neo Geo naquela época, que era un pouco, chamaban yo Rolls Royce das consolas. Pero chamaban yo de coña ou de verdad? En plan Rolls Royce, jaja. Bueno, na prensa especialidade da época se chamaba así, pero polo precio. E logo tamén é certo que rendemento sí que va ben, o que pasa que logo catálogo de xogos pois está. Hombre, esta consola vai vir con edición Ultimate Edition 12 de novembro, que costará 900 euros, o sea, como unha PlayStation 5 Pro, que virá cos 10 xogos, creo. Vai ser tirada moi limitada, vai vir cos 10 xogos de saída. E os xogos creo que iban a andar polos 80 euros, é posible. Sí, 80 euros, efectivamente. Como podedesme explicar como pasa de 200 a 900? Sí, que pois, pasou? porque lle metes 10 xogos que están a 80, entón, en vez de 800 que che gostarían os xogos separados, pois que a consola aforras 100 euros por aí. E os xogos costan 80 euros porque xogan sós, lavan técnicamente que a inflación sai máis barato que os da Neo Geo da época. Di por aí dos mandos, creo que son un mando, estou vendo aquí a página de PlayOn, mirarei especificacións, pero contidos arcade stick, ven só co arcade stick. Neste caso con saída HDMI, hai que dicirlo, que tamén unhas cousas cómodas para esta época. Cuidado, que eso xustifica todo, efectivamente. Necesitas a tele de tubo para xogar. Aí van 600 euros mínimo esa adición do HDMI, pues sí, no, menos de 500 imposible. Imposible. Nada, estou vendo aquí comentarios por tal. Efectivamente, a Neo Geo costaba uns 600 euros na época. Claro, que a inflación que daquela época, os 90, entre iso e os prezos dos xogos de Saturn e Nintendo 64 que estaban en máis de 90 euros os de Nintendo 64, algúns sen inflación, o sea, facendo o cambio directo. Con inflación espérate. Bueno, en fin, pois iso, 12 de novembro. Neste caso non vai ser por emulación, senón que van ter un chipeado aí un pouco que reproduce o que é a antigua Neo Geo. En principio iso que vai ser compatible tamén cos xogos clásicos e os novos, tanto uns como outros. A ver a tempo pelo comentando. Vamos con outra cousa que a Lara cheu de ledicia e folgorio. Vámonos pao cine. Que pasou? Que pasou, Lara? Saiu un tráiler que puxo o Iago no grupo de WhatsApp deste programa. E Lara como se nascera o neno Xesús, sabes? Total. Lara perdeuse por completo. Falamos de Street Fighter, xa que non vamos a presentar. Estamos falando de Street Fighter, sí, que saiu, pois o tráiler da película, e eu só vendo o tráiler, bueno, para empezar, que montou o tráiler a persona que fose unha maravilla, un xenio, pero que me pareceu super divertido, o sea, en plan, como se vamos facelo sen tomarnos isto moi en serio, facendo moito cachondeo fíxome, o sea, eu rime moitísimo xa só co tráiler, así que estou igual despois desa película inteira todos os chascarrillos a foron no tráiler, pero sí, eu vamos, compro. Eu creo ten que boa pinta, ten boa pinta. Creo que tengo todo moi ben pillado. Sí. Quero dicir, eu que parece ser, para que non mire un pouco, que se vai centrar un pouco máis no personaxe de Ken, vai un pouco orbitar aí con un pouco máis Ryu e Chun-Li, son os que teñan asilo despois máis tempo de pantalla. Pero, bueno, un detalle ben que o ambientan no ano 93, o sea, onde estaba, digamos, a época do Street Fighter 2 e demais. E bueno, hai un pouco así cameos tolos. Eu creo que, por exemplo, Jason Momoa vai ser aí un minuto pintado de verde, chao, que fai de blanca, lembremos.
É que, además, moitos dos que fan dos loitadores son do Pressing Catch da WWE de Estados Unidos, e hai do New Japan Pro Wrestling de Xapón tamén. Entón colleron aí xente da loita libre que ao final son os que saben dar espectáculo e... Efectivamente, algo de actores teñen, algúns moito de actores de moita profesionalidade, o sea que seguro que diversión. A ver, eu non son fan do Street Fighter, en plan que non xoguei e non entendo moito, pero dá a impresión do tráiler de que decía o teñe o ton ben pillado, parece, porque, o sea, divertido e tal, campi, pero tamén con un pouco de corazón, como lle din como lle din no cine, que algo de corazón tamén é necesario, porque non pode ser todo bromas. Unha película para que seña bonita ten que ter algo honesto, ¿no? Non pode ser todo jejejaja. A non ser que seña... No, ten que ter algo honesto. Incluso Robin Hood, Men in Tights, ten cousas así sinceras. Espera, temos aquí un comentario sobre... Son único que cando ve a Gail ve a Paul de Tekken en vez de Gail. Bueno, pode ser. Bonito peinado. E o trailer está ben tirado. Se enrollo non me sei o mesmo, que por fin vin a escena esta do martes, que mira que tardei. En serio? Sí, é verdad que ti non miras a película. Sigo sen ver a peli. Solo viste a escena do martes. Primeiro quero xogar o videoxogo da película. Para logo, como primeiro ler o libro, pois primeiro que xogar o videoxogo da película para entender. The movie, the game, sí. The movie, the game, efectivamente. Pois mira, sacarán de movie the game. Creo que non, pero se fan a mesma pedrada que fixeron co Sonic 3 a película, igual sacan pack de personaxes ou algún, non sei, alguna cousiña que lle poñan a cara do actor sino Street Fighter 6, que o Street Fighter 6 sigue vivo. Ten cousas que facer, non sei, igual too much. Pero bueno, alguna cousiña seguramente haberá por aí. Había moitos comentarios na canle de YouTube da Paramount de precisamente falando de Raúl Juliá, de este tráiler tiña que haber saído un martes, cousas así. Había moitas referencias a ese momento con Raúl Juliá, así que supoño que lle temos todos moito cariño. The Book, The Movie, The Game. Efectivamente. Bueno, que Street Fighter non falaremos hoxe, que facemos, pero bueno, hai novelas gráficas por aí. Teño unha norma editorial aí do 90 e pouco tamén, que en fin. máis novas ahora xa indo xa máis ben a terreo galego. Por unha banda temos Game Jam anunciada, terceira edición da Amorodo Jam, que organiza aquí o Neque Rafa, neste caso con cartel de Sara Ballester, basicamente pues, relacionado coa cultura galega. Hai ato 18 de maio, comezou hoxe o Antón, hoxe creo que foi, xa está o tema da Game Jam deste ano, que basicamente pois a temática é nosas referentes, a parte de aí tamén enlazando un poquinho con Begoña Camaño, explicando un poquinho tamén a figura de Begoña Camaño e demais. Pois iso, sería un pouco a temática. E logo tamén val Michis ou Non é un show, dos elementos extra que se poden utilizar. Nada, un mes aproximadamente que tedes para facer así un xoguiño. Creo que incluso non teñen por que ser xoguiños. Creo que en algún dos anos había crucigramas ou outro tipo de xogos de, bueno, ou textos ou produtos, pero bueno, iniciativa que tedes no Itch.io, buscades Amorodo Jam 2026, xa vos aparece, igual ainda non vos aparece a buscar, son tamén tedes Amorodo Jam en redes sociais e tedes aí o link. Demais, vos non vos animas en unha Game Jam? Tedes, que vou dicir, cando dixeches tedes non te refires a nós, verdad? Eles, as outras persoas. Hai público, sí. Menos mal. Pero ti non te animas, Rita? No, unha vez por diversión intentei desenvolver un, como lle chaman, un solo journaling, pero de mesa, en plan con cartas. Pero bueno, en fin, eso foi porque me aburría un día, non estaba ben deseñado. Aviso xa.
non vou poder por aquí porque me pide que me loguee aquí a cousa esta, non vou poder loguear. Pero bueno, anunciámoslo directamente. Que tamén hoxe se anunciou data do próximo Rianxo Gaming, evento que tedes en Rianxo para ir polo verán. En este caso vai ser o sábado, hai que cambiar aquí a data, pero bueno, está aquí no vídeo que publicaron hoxe, sábado 11 de xullo, que de repente non podo aquí o vídeo, pero bueno. Sábado 11 de xullo será Rianxo Gaming, pois con un pouco de eSports, algunha serie de charlas e demais. Non sei se, bueno, de momento ainda anunciarán detalles, pero son no pasado houbo músicas varias, así que que tal, din por aquí que boa nova, de maneira así casual e demais. Nada, así que bueno, xuntase un pouco o número de eventos de videoxogos para este ano. Que este ano temos as dúas Spotacus, houbo Atlantic Games Conference en Carballo fai pouquiño. Temos o Rianxo Gaming aquí á vista. Tamén está o Lereza anunciado para 12-13 de setembro, creo que é. Se non é o fin de semana que se chega esa data por aí. E de momento que temos este ano, isto de momento non. Este ano non, pero ándase traballando niso. Próximamente. Próximamente, sí. Despois. Despois da Neo Geo. Despois da Neo Geo. Bien. Porque cadraría con cando sae Neo Geo, pero como vamos a dar a Neo Geo non se fai que se a feira. Por caballerosidade, ¿no? Eso foi por... Sí, es algo que te tamén nese mes, creo. Chivalry. Bueno, en fin, se non me daba conta que tiña camiseta esta, se xa viña aquí con todo tal. Dito cal, veña, vamos con Dito isto, que é un podcast de Reguncho que falamos de Pokémon. Vamos a irnos a outras cosas. Eu creo que deberías facerlle máis plugins a Dito Isto. Que máis plugins de que? Que deberías decilo máis. Sí, hai que comentalo. Claro, unha que he estado comentando aquí no chat e que houve moito agosto esta semana. Efectivamente, rebaixa do precio do Ultimate Game Pass, que andaba en 27, creo que baixan uns 10 euros ahora, pode ser outra vez, que está pillena en diagonal. Pero bueno, Cocaforrades davos pa Neo Geo. Efectivamente, pero bueno, básicamente eso, que Xbox están aí dando volta pouco atrás, porque tamén creo que se comentou fai pouquiño de o tema dos exclusivos, pues que igual deixa ver exclusivos tan rápido ou tan así liberados, así que nada, bueno, comentaremos con máis calma na semana que esta nos pilla un pouco con moita máis cousa. Veña, ahora sí, vamos cos libros, veña. Pois que esta é a quinta edición que dedicamos a libros. Como sabes, como nos pillan semana do Día do Libro, pois aproveitamos aí o podcast que nos pilla preto para falar de libros e videoxogos. Bueno, tamén, claro, hai as charlas de literatura e videoxogos que tamén existen, é verdade. Pasa que é un evento máis de charlas, máis tal. Como creo que se non foi todas as veces, casi todas as veces temos a gran master PowerPoint de Lara, así que tira por aí e logo nos xa imos a rebufo, así que hoxe vámonos ir con mundo dos videoxogos e a banda deseñada, non? Sí, pois noutros veces falei eso de cómics, banda deseñada que salía directamente de videoxogos ou cosas así, ou libros de arte, pero desta vez escollín uns cantos mangas e algún cómic europeo que o que teñen é metido os videoxogos dentro da súa historia. E bueno, fixen este meu PowerPoint anual, porque agora xa teño que facer un si para o Día do Libro. Entón, pois eso, comenzamos con Matagi Gunner, que é de Norma Editorial, que este é un manga xaponés ca particularidade de que o seu debuxante é español, que é o artista Juan Albarrán, que é de Barcelona. Esta historia de que vai? Pois os Matagi é un término para designar os cazadores dunha zona do norte do Xapón. E o protagonista é este señor que xa está xubilado e acaba de quedar viúvo,
El é un matagui, dedicouse a cazar toda a vida e un día atopa nun vertedoiro ilegal de lixo unha PlayStation 4 e leva para casa e a consola ten un xogo que é un FPS multixugador. Entón ao principio non lle fai ningún caso porque eses trastos non lles prestou atención nunca na vida, pero ao final empeza a xogar, vais enganchando e ponde aí interese e acaba converténdose nun gran xogador dentro deste FPS. Hipergamer. Entonces eso ten un rollo de primeiro deseña un personaxe, el nunca fala cos outros xogadores, non ten micro no principio, non ten nada, e a verdade é que é moi chamativo porque este é efectivamente un señor moi maior, pero además non é que pase de ser un bo xogador dun día para outro, non, é un proceso longo de un par de anos xogando e tal, sin que o saiba ninguén. E ao final, bueno, pues a súa vida bastante pacífica pues complícase un pouco máis porque outros xogadores andan buscando quen ele realmente. Está moi curioso porque además a mí encantame estas historias e además en que a xente maior non é, normalmente están relegados a ser a persona que che narra unha historia e aquí é un personaxe activo e a verdade é que está curioso o cómic. Bueno, precisamente supoño que por influencia de que o dibuixante é de España, pois aparecen moitas cousas relacionadas con España. Tamén fala eso moito de videoxogos, de como se xogan este tipo de FPS, como son as loitas descarnadas entre xogadores, os equipos, fala dos eSports, fala de ligas nacionais. Entón, pois hai moito temática de videoxogos e todo isto dentro do manga. Está moi chulo. Mola. E despois temos, tamén de Norma Editorial, está Shangri-La Frontier, que este é bastante curioso. Este nun momento no que os xogos xa son todos en realidade virtual. Foi un momento de pasar destes xogos tradicionais de pantalla a xogos en realidade virtual, que a moitas empresas os colleu así co cambio de infraestructura, pois así cope cambiado. Coa armadura desequipada. Exactamente. Entón hai un montón de xogos que saen ao mercado pero que están cheos de bugs, super imposible xogar a eles, son un desastre de xogos por todos os lados porque non se adaptaron a este novo formato e hai xente que se dedica especificamente a xogar a estes xogos que son un inferno e o protagonista é un deles, é unha das persoas que se encantan estos xogos bugueados, conseguir rematalos igualmente hasta que chega un momento que xoga un que o machaca moito e decide meterse a xogar a un xogo AAA que é dos máis famosos do mundo e o Shangri-La Frontier. Entonces empeza a xogar e o xogo encantalle, pero claro, el como está acostumbrado a xogar a xogos super chungos porque eso son un desastre de bugs e tal, el está super impresionado co sistema de xogo. Que cousiñas ten? Pois, por exemplo, cando crea un personaxe, o primeiro que tens que facer é crear un personaxe, porlle unhas características e tal e cual, e despois, pois eso, o xogo é un RPG, entón ten moitísimos, todas as cosas dos RPGs, pois misión principal, misión secundaria, que se che unan compañeiros, cando subes de nivel aparece unha pantalla, entonces vas distribuindo as características. Todo eso pues, aparece reflexado no xogo. E mola moito, por exemplo, que é un xogador super pro ten super analizados os patróns de ataque dos inimigos, o sea, nun momento atópase cunha serpe xigante e di, bueno, se unha serpe vai ter ataques tipo mordisco, constricción, veneno, en fin, xa ten todo o rollo dominado. Entonces é unha historia pois que eso, que os xogadores de RPGs é super familiar. Prácticamente todo o pouco que leín eu está todo o tempo metido neste xogo de realidade virtual, que ao final é como ver unha historia alternativa pero con todo este diccionario de videoxogos por un medio. Está super chulo o Shangri-La. Eu estou vendo o anime
Encántame, porque además ten todas as dinámicas de multixogador online, en plan que si clanes, Sí. que si PvP, que si hai xogadores que se dedican a matar outros xogadores, que alianzas, que si mensajitos privados, que si tal, buah. É unha gozada, o sea, estaba vendo o anime e dixen que este é unha gozada, hai tanta jerga, tanto chiste, Exacto. tanta risilla. É que ao final ten todo eso dos videoxogos que fai familiar para os que xogamos a isto. E despois está Summer Wars, este de Planeta Comic. Este é un pouco diferente, non tanto tan metido como Shangri-La ou Matagi Gunner no mundo dos videoxogos. Este é un manga moi cortiño, ten só 3 tomos, vai sobre no noso, o sea, hai un entorno de realidade virtual chamado Oz que devorou todo o internet neste mundo, por así decirlo. É un mundo virtual no que se fai de todo, todas as xestións do mundo real, pero incluso bancarias, transaccións electrónicas, emerxencias, funciona a través deste sistema, deste mundo de Oz. Entón a historia vai destos 3 adolescentes que acaban na casa da avoa dunha das rapazas e nese momento prodúcese un ataque a Oz. Entón, estos 3 protagonistas, un deles que además se dedica a traballar como en sistemas de Oz, pois teñen que intentar saber que pasou, que intentar desfacer todo o embrollo que se montou, porque literalmente está o país colapsado, porque non se pode facer nada se Oz está caído. Entón, máis que un videoxogo en sí, o que é chamativo é que Oz ten unha construcción visual, certas cousas de como funciona que sí que recoñécense moito no mundo dos videoxogos. É dicir, as persoas entran cun avatar, o mundo, cando fixeron o deseño desta historia, que inicialmente é unha película realmente, basáronse moito en Nintendo, como son os mundos de Nintendo, os personaxes de Nintendo. Dentro do xogo de Oz hai áreas de combate onde a xente pode ir a loitar cos seus avatares. Entón, sí que ten estas cousiñas dentro deste mundo virtual que sí que recordan máis a un videoxogo que a todo, como se fora máis que un mundo alternativo que virtual. Ten todas estas dinámicas de xogos e de estética, pois, que están aí metidas polo medio. Pregunta por aquí se ten un filme que acaban xogando o Coi nas cartas. Cunha procura rápida, creo que sí. Creo que hai un filme de 2009 e creo que estou vendo por aquí que hai unha escena que pon Coi. Pode ser, sí, a verdade, non me dou conta ahora, xa hai tempo que lín este manga. Non, é o filme de 2009 polo que estou vendo. De feito, o que vedes en color, o que podades ver o que vedes en cor, é unha das portadas dos DVDs, dos Blu-rays de Summer Wars, que collino esa imaxen porque se ven moi ben os avatares de todos eles. Eso, a min chamoume moita atención a construcción do mundo de Oz e como funciona. Eso está moi interesante a moitos niveis. Sí. E despois está Solo Leveling, que tamén é de Norma Editorial. Este é un cómic coreano que empezou sendo un webtoon, como casi todos estos. E agora está publicado aquí en España por Norma. É unha historia que de repente empezan a aparecer en diversas zonas do mundo portais que levan alxubes. E a única forma de pechar esos portais é entrando neles e derrotando o xefe do alxube. Entón, a partir de todo isto, créase unha organización que controla estos portais, porque senón os monstros entran no noso mundo e, basicamente, e o que aparece unha profesión que se chaman cazadores, que son xente que entra nestes alxubes para derrotar a estes monstros. E o protagonista, Jinwoo, chamanlle o cazador máis débil, porque realmente é un rapaz que vai co xustiño, ten que ser cazador porque sí, acaba sempre super lastimado, non é capaz de subir de nivel nin de mellorar.
E, aínda que a historia así ao principio parezca máis ben unha historia de eso, de dragóns e alxubes, vou facer spoiler, vale? Pasa algo nunha mazmorra polo cal Jinwoo acaba cumplindo unhas condicións para que sexa aceptado como xogador por unha instancia que se chama sistema. Entón, a partir de aí Jinwoo é capaz de ver pantallas que son pantallas de menú, características e todas esas cousas. E o sistema vaille pondo un retos personais para que vaya subindo de nivel e todo eso. Entón, todos estos parámetros obviamente danche a entender que Jinwoo está metido nun RPG basicamente. E claro, outra vez todo este lingo familiar de RPGs de subir de nivel, derrotar xefes de alxube, misións secundarias, etc, etc, aparecen reflexados nesta historia, na de Solo Leveling. Está chamativo, a verdad. A min non é dos que máis me chaman a atención, quizás me guste máis, chamoume máis Shangri-La Frontier, porque como que ten outro tono. Esta historia é máis oscura e tal, ten outro ritmo, pero tamén está moi curiosa, precisamente por todos estos rollos. Oín falar varias veces, en plan, xente recomendándoa, e eu vía e dixen, pues non me chama a atención, pero todo o mundo que escoita falar dela dicía, pues está moi ben, en plan, deberías lela ou ver o anime. Eu teño opinións de todo o meu redor, pero eu creo que merece a pena botarle un ollo. Despois, cando a vexas podeche gustar ou non, eu a verdad é que non avancei moito na historia, entonces tampouco... igual lendo máis, pois entrame máis, pero chamoume máis a atención Shangri-La Frontier, non sei, pareceme máis, ten outro tono completamente distinto. É que tamén é a historia é moi seria, o sea, é outro rollo, é outra cousa. E xa para rematar, vou cun cómic, estas son algunhas das imaxenes e tal, dentro da mazmorra. Xa para rematar vou cunha banda deseñada francesa que é Bolshoi Arena, que é da editorial 99. A mí encántame este cómic. É unha historia na que hai unha realidade virtual que se chama Bolshoi, que é unha representación fidedigna do noso sistema solar. E dentro desa realidade virtual a xente pode facer de todo, viaxar, interactuar, comerciar, pero está feita realmente deseñada como se fose un videoxogo de multixogador masivo. É dicir, a protagonista é unha rapaza que estudia ciencias, ela estudia cosmoloxía, entón ela entra no Bolshoi porque quere poder ver e experimentar cousas e lugares que non pode desde o seu estudio. É dicir, ela quere visitar Titán e ver Titán cos seus ollos. Entón, pois a través deste mundo virtual de Bolshoi, eso é posible. Pero cando se mete en Bolshoi, descubre cousas como que eso está completamente pensado como se fora un xogo e ten todos os problemas pois dos xogos. Ela vai a Titán, quere pasear e non pode porque uns xogadores encontraron materiais e teñen drones guardando os depósitos de materiais, entonces se acercan moito, mátana. E cousas polo estilo. Entón, ela, pois como que lle choca un pouco este sentido de ela solo quere facer turismo realmente, pero non pode porque eso, hai grupos de xogadores que crean agrupacións para expoliar materiais, terminas, conseguir cartos a partir deso, entón xa non é libre de moverse por donde queira dentro do Bolshoi. Pero tamén ten todo este pois eso, lingo de videoxogos de chega a certo punto, ese sitio permítelle ser un punto de respawn, no caso de que morra ou de que a maten. Cando morre non pode volver a entrar no Bolshoi hasta pasado unhas horas determinadas.
ten todo isto lingo deso, do mundo dos videoxogos, dos RPGs, dos FPS. Entón, volve a xa estar, non é unha realidade virtual tan por sí como na que poidas pasar a ocio, senón que é unha especie de videoxogo xigante no que xogas ti de forma presencial. Entón, eso, é unha historia que ao final evoluciona moito e dá lugar a pois eso, quen é o Bolshoi, como se controla, porque non se pode mover por libertad tan libremente. A historia vaise complicando segundo avanza, van con 3 tomos de momento, a historia está sen rematar todavía, ten un estilo ademais tanto de cores como de debuxo que é moi dos anos 80. O Bolshoi en sí mismo está feito dunha forma así moi retro. E a min encantame ese cómic. De feito eu teño aquí o meu cómic de Bolshoi, e a verdade que o recomendo un montón. A min encantoume. E este era de Nuevo 9. Nuevo 9, sí. É que este ten pinta de ser como se dice, sesudo. Claro, este ten pinta de ser sesudo. Este é o que che fan pensar. Exacto, it really makes you think. Que fose francés. Claro, e agora con isto veume tamén, Scott Pilgrim vende videoxogo tamén, non? O sea, é cómic, quero decir. É un cómic, sí. Sí, era banda deseñada. Porque tamén iso non é tanto que, bueno, introduce moito mensaxe de videoxogos e tamén un pouco algunhas maneiras de razonar ou de levar a trama ás veces como se fose videoxogo tamén, así como que se me viu. Claro, ten eses elementos, engade elementos de arcade na historia. E logo tamén cando falabas deste que te entraba mellor a ti da realidade virtual, que non me lembro como se chama, o que non era solo leveling, o outro de... O de Shangri-La Frontier. Shangri-La Frontiers, efectivamente. Tamén me lembrou algún cousa un poquinho a Bobo cando se pone en modo videoxogo. Tamén Bobo tamén é parodia de todo e tamén empeza en modo videoxogo. Tamén Bobo en fin, foi enfermidade. No, 2008 era a miña personalidade. Básicamente... Estamos curados. Bueno, é que o poder do pelo nasal tela. Sí. Bueno, pues nada, aquí tedes recomendacións de lecturas manga. Mira, aparte, hoxe tiñas público aquí mangas, chamaronme efectivamente. Tamén, bueno, lembramos que tedes a canle de Lelion para máis contido relacionado tamén con anime, manga e videoxogos. Nada, estes serían os apuntes de Lara de hoxe. Rita, ti vas a abrir melóns. Eu veño aquí a abrir melóns. Antes que nada quería vos contar unha historia, unha anécdota. Vos sabíades que o Disco Elysium é un videoxogo que fixeron o colectivo que o colectivo que foi Zaum despois porque fixeron un libro, publicaron un libro que non tuvo moito éxito e dixemos, vamos a probar a facer unha precuela en plan videoxogo e ese saleulles ben. Historia real, non fake. Ostras. Así es. Bueno. O sea que Disco Elysium en realidad é unha precuela a un libro que non tuvo éxito. Ahora como Gran Prix Turbotalina. Gran Prix Turbotalina é un videoxogo que promocionou un disco que logo Turbotalina pechou. Pero o videoxogo sigue aí. Cariño pasión de Turbotalina. Historias como estas todos os días. Vamos a ver. Yo he venido aquí a hablar do fanfiction, porque dicen os libros. Que son os libros? Que é a literatura? E que cando nenos e nenas de 15 anos se poñen a escribir escenas dos seus personaxes de videoxogo favorito, pois dándose biquiños ou morrendo de tuberculosis, que eso tamén non hai, sabes, no fanfiction eso pasa. Alternative Universe, Londres no século XIX, fulanito do videoxogo de Luigi de Super Mario Bros está muriendo de tuberculosis e ten que vir non sei que outro personaxe do Galaxy, eu que sei, a pues traer unhas medicinas, sabes, en plan Los Miserables, eso existe, todo eso está aí. Entonces, eso o melón é que é eso? Que é eso? O sea, libro non son porque non están, sabes, non están en formato libro.
pero algúns están acabados e están moi ben. Eu teño fanfics favoritos que a veces, sabes, volvo a eles e digo, isto está caralludo. Por exemplo, ligando con videoxogos. Sí, de feito teño un que sempre volvo a el que me encanta, que é unha historia corta, é un estudio de personaxe de James Vega do Mass Effect, no que simplemente se reproducen pois, un par de escenas do principio do Mass Effect 3 desde a súa perspectiva, sobre como el ve a Shepard. Está super ben, está super chulo. É moi simple, non ten, sabes, non é a cousa super aí intrincada, non hai divergencias co canon, é pois simplemente pois un estudio dos personaxes do propio Vega, como é o narrador, e de Shepard como objeto estudiado, digamos. Está moi interesante, ese gustoume moito. Que guai. É un dos meus faves. Outra cousa interesante vou expoñer aquí unha serie de cousas interesantes que me gustan a min e despois decidirme que se poden facer no fanfiction, sobre todo para os xogos, porque os xogos prestanse moito a isto, no? Exploración de personaxes e exploración de escenarios, no? Ti tes un xogo como pode ser o League of Legends, no? Que é todo lore e capturar a bandeira. Pois ti eso, colle os personaxes e podes escribir o que che dé a gana. Fulanito e menganito foron a tomar o té das 5 que ollos unha viga encima. Válido. Calquer tipo de relación, calquer tipo de situación, podes explorar o que che apeteza a ti. Hai para todos os gustos. Que outro tipo de historia moi común en fanfiction é o retelling, como se di, a renarración. Ti colles, por exemplo, eu que sei, decídeme un videoxogo que teña unha historia. Mass Effect. Un Final Fantasy X. Un Final Fantasy X o que 10, vale. queres. O 10, Vale, ese. Pois collen un personaxe do 10, o que lles dé a gana eles, e pois narran o xogo de principio a fin desde a súa perspectiva, pois engadindo cousas se lles apetece. Eso moi típico tamén. E algúns están moi chulos. A outros tamén, outra cousa que fan é cambiar o xénero. Si digamos que outra vez puñer o exemplo do Super Mario porque me encanta, sabes? Porque hai, o sea, é unha cousa que non te esperas, pero que existe. De repente Mario e Luigi son dous irmáns que son investigadores privados que están investigando a desaparición de, sabes, de Peach, non é que Bowser secuestrar a Peach, é que desapareceu, sabes, é un escenario de novela negra, non sei que. Eso podes facer, podelo facer e a xente fai, non? É que deixe estupendo. Entonces, que vos parece? Cal é a vosa posición con respecto ao fanfic como literatura? Eu son moi... O sea, eu realmente non sigo fanfics nin tal, pero eu son moi fan de que deixes a xente experimentar con personaxes ou historias que andan por aí e darlles voltas. E hai xente moi boa, hai xente malísima, e a ver a xente que pervirte as cousas moitísimo, por suposto, porque ao final son xente, pero pareceme que seguramente no montón de fanfiction que hai por aí cousas moi boas. Entón pareceme unha pena etiquetalo todo como morralla, como porque non é verdad. O sea, ao final dentro haberá cousas moi boas e hai moitos escritores e incluso debuxantes de cómic, porque tamén está a variante do fanfic en formato cómic, que saíron moitos de empezar así que eu creo que está moi ben, é moi interesante, e poden sair cousas moi boas, e por suposto saldrán cousas horribles e moita morralla, pero para min simplemente é outra forma de experimentar cos personaxes fora das limitacións que che impón o xogo, que ainda que non hai libre albedrío, ao final é unha historia pechada na que podes avanzar de certas maneiras, pero xa está. Entón para min é outra forma de expresarse máis, aproveitando mundos e personaxes que xa están. Claro que sí.
Sí, en este caso, eu creo que pode ser unha analoxía parecida, por exemplo, no mundo da música, cando se fai versión dun tema, que pasa? Que logo, obviamente, quen ten máis apoio editorial, porque tamén se fan fanfictions profesionais porque che ven unha editorial e compra licencias de o que sexa, non sei que tal. O sea, un dos primeiros fanfictions así podemos chamar de maneira foi Nosferatu, porque era non lle pagamos nada ao de Drácula e facemos Nosferatu, que va a ser. Pois pues facemos Nosferatu, donde morre Mina. Mal! Mina forever. Moitas veces o tema do fanfiction, al final, o matice, se hai unha editorial ou unha empresa así forte lanzando por fora, pois non se daría a veces forma. Pasa que, bueno, aquí tamén entendo estamos cousa que se apega máis ao material, é unha cousa máis de a veces un pouco universo paralelos ou que este cambiar o ton e demais. Donde recomendas ti a donde acudir a ver fanfiction? Porque eu non ando metido na vaina esta, acabo de ver que hai unha página fanfiction.net, pero igual non sei se esa... Esa era dos tempos de atrás. Ese donde a xente iba a ler fanfiction hai 15 anos, era all the rage, pero ahora se queres ler fanfiction actual tes que ir a Archive of Auron ou a O3, que é onde vai todo o mundo a ler e a postear fanfic. Teño unha listaxe que vos quero ler, non é esta listaxe non é de adiviñar. Bueno, sabes que vos digo que podes adiviñar. Ara, dalle, porque si queredes. Mira, estuve buscando sobre este tema e encontré un usuario de AO3 moi dedicado, se chama room/Banyarin, que fai estadísticas, ¿no? Fixo un traballo estadístico sobre o crecemento dos diferentes fandoms de videoxogos en AO3, o sea, que videoxogos teñen máis fanfics publicados ano por ano. A última entrada é de xaneiro de 2025, o sea, igual hasta fará unha para este ano despois, non sei, pero teño aquí unha lista xeral do crecemento do top 10 videoxogos que medraron entre 2020 e 2025 que medraron de posteo, sabes, que se fixeron máis fanfiction. E quero que intentedes adiviñar 5 porque me fai gracia a mí. Dalle tilar. Baldur's Gate 3. Mira, é gracioso que o digas, ese entrou no xaneiro 2025, pero non entra no top 10 xeral de 2020 a 2025. Porque hai moitas cousas, ademais. Pero entrou no de 2025. Ace Attorney? Non entra en Ace Attorney. 2020 a 2025, falamos. Sí. Vais a nos dar mellor outra lista, se che digo. Hai cosas que podes adiviñar. Horizon... O que pasa é que tedes que pensar máis ao grande, en plan, abrid a vosa mente. Un saúdo a John Amir, que está no chat no corpo de Tas. Pois veña, que diáis Marcianito, Dark Souls. Tampouco. Están algúns que che gustan a ti. Mass Effect. Mass Effect entra no puesto número 10. Entra a triloxía completa de Mass Effect. Entón ten que estar o Skyrim, o Oblivion, o... Pois, funnily enough, o Skyrim e o Oblivion non teñen representación. Eu penso que é porque caeu bastante antes do 2020 debeu de caer en crecemento porque habería outras cousas, non? A xente escribía sobre outras cousas e digo cho eu que estuve na de Skyrim e Oblivion, estuve escribindo aí material, caeu moito en nivel de produción ese fandom. Resolvemos igual por sí, resolvemos. Dígovos o top 5 para que flipedes, vale? O primeiro é Genshin Impact. Sí. O segundo, Pokémon. O terceiro, un videoxogo que non sei cal é, pero é bastante, o sea, vexo por aí, pero nunca o vin. Danganronpa. Non sei se vos sabedes. Sí. O oso O cuarto, Undertale. E o quinto, Fire Emblem.
No puesto número 6, Lara, está o Inquisition. Ostras. No puesto número 6 está o Inquisition. Sí, señor. E logo hai un par de Final Fantasies e o Overwatch. Interesante. Interesante, a verdad. Pues para que vexades, sabes, en plan de cosas que non te esperas, pero sí. Sí, Pokémon número 2. Sabes, eu penso que Pokémon está imbatible, en plan que sí. Que sigue... Mira, unha pregunta que fai aquí Xerxes, que medio comentamos un poquinho. Cantos deses fanfics non son sexuais? Varios. Vale, Varios. Varios. No. Bueno, a xente ten fame, digamos, deixémoslo. A xente eu, sí, veño a decir nada máis que non estarán publicados, pero tamén hai moita morralla publicada, da taquicardia un pouco meterse, porque sí que hai un montón de cousas que pues que aún non lle interesan, sabes? Porque igual ti queres ler 300 fanfics sobre Mario e Luigi que teñen que ir a arranxar unhas tuberías en plan realistic a versión Super Mario versión realista. Me aproveito que xusto comentamos antes de comenzar o programa, que comenta que Xerxes que esta semana está vendo cosas con o Pragmata, nivel que os subreddit que tiñan de Pragmata pecharon, digamos, un pouco, creo que era máis por tema de ilustración, pero bueno. Bueno, sí, que está na robot, claro. pero bueno, sí, en fin. Vida. Non vayas a red. Mm. Non vayas a red. Ya está, eso me Sí, consejo. co Vaporeon parece que tamén hai moito Steam aí metido. Bueno, en fin, deixamos ata aquí fanfiction. Tamén a maneira de escribir de maneira un pouco máis aficionada, cando non podes facer un soporte libro e indo un pouco videoxogos, vamos tocar uns cantos así por enriba de temas, pero bueno, tamén a mí unha cosa que me pasa daqui hai uns anos que leo menos, sobre todo leo menos ficción, así que leo un pouco máis de ensaio do que vale antes, pero ficción leo moito menos. É unha maneira de Sí, soy. de ir polo menos lendo en algún outro soporte onde sexa en pantalla, pois están as visual novels. Entón, bueno, Lilium, por exemplo, que anda por aí por chat, sei que é amante das visual novels e demais, eu aproveitamos que temos xo galego por aí para dicirvos que tedes un filtro que é novela visual neste caso, e no que aí vamos recollendo algúns dos xogos que hai. Xa temos falado do Mail to the Moon, tanto Rita como o servidor por aquí. Chamaronme a secuela, efectivamente, Lilium. E hai algunhas cosiñas por aquí. De algúns destes son de Game Jam Carlos Casas, que xa tedes vídeo aparte, que xa temos falado deles. Quería parar nun caso en Carlos Cortés, que, bueno, diseñador de videoxogos, participa principalmente en Game Jams, anda coa Corujam tamén, que se celebra, como non se podía saber, na Coruña, mistura desde cosas así un pouco máis visual novel, moito tirando de imaxes que saca, entendo, co móvil, bueno, con imaxe real, e así un pouco como en modo diario de algo que lle aconteceu, con reflexións de un paseo que tivo, pois, bueno, polo paseo marítimo da Coruña e demais, e outras que son un pouco máis como poemas, que este está moi chulo, de a veces tormenta, a veces atormentado. En este, digamos que como unha especie de ti simplemente premes nunha palabra, tes unha frase, pois a veces son tormenta, a veces atormentado. Entón, se faz clic en tormenta, leva a outra frase, se faz en atormentado, leva a outra. Empezas nun bucle, nunha cousa rumiante. Encántame. Que funciona un pouco máis como poema. Case todos estes que tedes se poden xogar en web, non hai que descargar nada. E todos estes, como están en xo galego, podelo xogar en galego. Así que tamén é un sitio onde podes buscar, unha maneira tamén de ter videoxogos en galego, que aparte aí onde dá gusto, porque ademais texto e podelo tamén xogar na nosa lingua. Pois xa vos digo, este aparte está interesante, a veces son tormenta, a veces tormentado, creo que a veces atormentado. Iso, xogo tamén moito cos sons, entón, eso, con distintas maneiras de vamos a seguir directamente. Bueno, xa veremos. Encántame este concepto, pero en xeral o concepto do poema interactivo que ten ramas, que pode seguir camiños como se fora
Sí, no, pero aparte é bucle, porque se empezas a incidir en palabras que igual xa pensaste que están relacionadas, volves a... O sea, un pouco como en meterte nun momento de pensamientos rumiantes, que eso. It really makes you think. Tormenta mental. Bueno, ou diste... Bueno, sal de aí, sal do bucle. Pero bueno, que hai cousiñas interesantes. E iso, porque hai moita genjan por aquí e cousa interesante por isto. Dito cal, hoxe deixamos para redes sociais unha pregunta. Neste caso, debina formular un pouco raro porque non todo o mundo me respondeu no sentido no que queríamos, que era que temos un videoxogo que queremos que chegue a libros. Hai xente que fixo ao revés, libros que queren que chegue a videoxogo, pero iso, a pregunta sería que videoxogos apetecería que tuvera versión en libro. Aí xa vos deixo que sexa máis ben tipo novela, máis ben obra de teatro, máis banda deseñada. Pensastes algunha cousiña vos? Eu sí, estuve encabilando no tema e salín con dúas cousas que me encantaría ver no mundo das tapas de celulosa, que sería primeiro, o sea, encantaríame un rimas y leyendas de Custodia, un rimas y leyendas de Blasphemous, en plan un libro que foran lendas de Custodia e poemas e cancións de Custodia. Sería unha fantasía para min. Na mesma liña, encantaría meter unha colección de folclore, de mache folclore como Black Book, pero en vez de ser videoxogo, o sea, que me den o tochaco, que me digan, toma, esto sobre folclore ruso, pero desde a punto de vista desta muller que non existe, sabes, de Basilisa, como si fora de verdad. Encantaríame tamén. Sería unha fantasía. Tilara? Eu creo que alguén respondeu por aí o que me gustaría ver, creo que foi no público que tes na escaleta, así que se queres seguimos por aí vale, despois pues, eu volvendo a parte interactiva dos libros, que fixeran libros de Escola de tu Aventura dos que sacan os non me será o estudio, o que fixeron o Detroit Become Human, a novela completa do que hai todo de Detroit Become Human, os do Heavy Rain, que o Beyond Two Souls e demais. Entón, bueno, pues darlle unha volta no sentido inverso dese estilo. Pues non estaría mal. Un poquinho por aí. Novela do Buscaminas, din por aquí. Igual hai, seguro que se buscamos tendo en conta que se fixera un filme do xogo de mesa Hundir la Flota, que lembremos que un filme de 2014 bastante caro foi, pero eu penso que hai unha sección que se chama Periodismo de Guerra, que é basicamente novela do Buscaminas, o sea que non se preocupen ustedes, que algo haberá. Sí. Moitos xogos ten os libros imprimes o wiki de fandom.com. Claro, tes aí por menos unha biblia de xogo e demais. Di que, por exemplo, tas que Hollow Knight dá para novelas, fanfics e de todo. Vamos para que nos deixaron por Twitter, que creo foi Lilion por aí que nos deixou unha resposta. Vamos a pinchar en pantalla un segundo. Que hoxe xa invocamos varias veces, pois ahora xa se invoca ela aquí só. Nos responde que vale, temos que iniciar sesión, que hai que tes que registrarte. Sí, eso responde. Leo por aquí. Di que creo que unha novela no mundo dos Valkyria Chronicles daría moito de sí. Teño unha construcción de mundo con moito potencial, unha boa equipa desenvolvendo, como se ve nas historias secundarias do 4. Valkyria Chronicles, bueno, que é un pouco misturando un pouco que é mitoloxía nórdica con ambientación Segunda Guerra Mundial, con estética anime. E aparte, pues penso que sí. Estou de acordo. O xogo xoga moito ademais con esa estética como de estar xa todo como se fosse a páxina dun libro. Entón, se non é novela, banda deseñada, vai como un tiro, creo, neste caso. Penso que tamén. Estaría guai. Se lle dades por aí un poquinho... Cal era que encaixa contigo, Lara? Pues espera un segundo, déxame ver. Era por Instagram, Farum, banda deseñada do Ghost of Tsushima. Ou novela co que lle pasa pola cabeza a quen protagoniza un packing. Pero si, eu
banda deseñada de Ghost of Tsushima, Sí, estou un Que non, bozarro. que non petaría nin nada. que haberá cousiñas no estilo, imagino xa non de tipo Ghost of Tsushima, historias bueno, Non, bueno, No, hasta vale. ahora non atopei así. pois co faga. Logo di Xerxes por aquí polo Instagram di que calquera yakuza en novela ou teatro. En teatro... Ojo, cuidado, Nima, Ya musical. en teatro... Musical. Fuerte, Outra fuerte. semana máis evitando empezar un yakuza. Por que te resistes, Iago? Por que No, te resistes? fun Metro Benz, porque me din que teño que xogar os que está Kiryu, non podo seguir co novo. Fai o que queiras, fai desiníbete, Iago, unha vez E que aquí- entras no bucle. Jaquiño di o Cyberpunk. O Cyberpunk creo que ten libro, non? Ou estou equivocada? O Cyberpunk ten manga. Ten a serie de animación Sí, ten tamén. a serie de animación. Sí, Cyberpunk xa ten moito lore fora do xogo. Claro, miña pregunta, o termo Cyberpunk non ven de libros De onde ou nace? mesturando? Cyberpunk era un xogo de rol de mesa, o que pasa é que non sei Vale. se Cyberpunk vende aí. Vende Sí, igual. de aí ou non. Sí, igual misturo co steampunk tamén, este tipo de cousas que tamén pode ser por aí. Pues, bueno, Dinos interesante. The Wisdom, que unha novela de Outer Wilds estaría bastante guapa, se fai ben. Pues Aí creo que seguro. Ángela Sí. era Ángela tal. Era O búnker de experta. o búnker de buxos dinos o gris. Aquí creo que vai ser banda deseñada seguramente todo. E por último, non sei por aquí varamos, que eu creo que tamén o compra Lilium, facer libro de The Great Ace Attorney a Chronicles. E máis. Eu penso que eso tamén estaría tope guapo. Mira, do Legacy of Kain, que ao final pois mira, este pois interesante. Diría a tema é vampírico, non? Mais ben tema Legacy of Kain. Con toques máis sobrenaturais, digamos, que un Drácula. Vale, era Interesante. steampunk. Pero estaba mirando agora do Cyberpunk e sí que aparece por primeira vez nunha historia corta dos 80. Pero iso, a veces os dos termos tamén mental, porque hack and slash, en da que ahora a xente vai God of War, ven de un tipo de partidas do Dragons and Dungeons, que ao final tamén moitas veces pues, Sí, sí. e os arcades veñen da arquitectura, porque, en fin, bueno, da igual. Porque aquí os nomes das cousas, en fin. Aquí os nomes das cousas, efectivamente. Pois nada, agradecervos a toda a xente. Bueno, dinos aquí o último, Alesot, o Arctic X en manga non? Coñezo o cal. Da. Vale. Claro, Articles. E Iago ben de Santiago, efectivamente. Bueno, eu hoxe non saín da casa. Pero Eu demando un cómic sobre a vida do can do xogo de cazar patos do Nintendo. Que clase de vida levaba para rirse de ti cando fallaba. Pero eu creo que ahora entraba hai uns anos dentro desta moda que houve no cine de facer todo filmes de viláns, a de Cruella de Vil, a de non Claro. sei que. Pero esos Pues- filmes eran porque era para xustificar por que son malo. No, hai xente que é mala e punto. E o can está na lista. Xa está. Claro que sí. Di que Paper sí, Mario. Lara. É que a min as de Maléfica daban moita rabia, así que Aquí está, o Brick Ai. Breaker de Xo Galego, onde cada brick é un membro do Orcuncho Podcast, moi ben. Arcade onde veñen as ostras, efectivamente, e demais. Dito cal, gracias a toda a xente que nos respondestes por redes sociais, sabes, en @recunchogamer, e tamén lembrar que terdes o Patreon, patreon.com/recunchogamer, onde podes aí botarnos unha axudiña económica e tamén votar por algúns dos contidos que teremos nas vindeiras semanas, que nada, esta semana sacaremos xa pregunta para
para ver que podcast facemos en maio, que a temática escollades. A semana pasada foi o de que foi Beaten Ups. Creo que a próxima vai ser bueno, xa miraré, temos que andar falando aí e demais. Dito cal, veña, vamos ca lista final, que aparte hoxe está relacionada dunha maneira así máis analóxica. Deixame un momento que buscar aquí a sintonía de retar a retar. Ai, hombre. A retarnos. Vasme deixarse un Yuzo Koshiro hoxe, veña. Todo teu, Rita. Bueno, hoxe traevos unha lista que encontramos nun libro, bueno, unha revista de videoxogos, a Edge Magazine. Esta debe ser do 2007. O sea, esta revista ten case 20 anos, vale? Que é unha colección de, como vedes, os 100 mellores videoxogos da historia hasta 2007, ¿no? Que os que lles pareceu a eles, claro. Pero, o sea, que as opinións poden variar. Entonces, eu o que vos propoño é que me digades cales son, o sea, o top 10 de mellores videoxogos da historia hasta 2007, según a revista Edge. Mima, co mala que son eu para recordar os anos nos que salieron os xogos. Eso é un mundo llago, totalmente. Veña, esto é moi, sabes? Podo facer pregunta para saber, como non coñezo a Edge, como é. Digamos que, segundo a tua opinión, foi máis un pouco criterio representativo histórico ou mellores xogos? Basicamente para saber se vamos a decir Pong ou non. Non me digades Pong, vale? Vale. Pero eso non quere decir que non haxa nada de certa solera, sabes? Xa. O pase que hai cousas novas, tamén hai cousas novas do 2007. O sea, novas do 2007. Antes de Wii, Lara, básicamente. Pensade... Non me sirves. Play 2 para atrás, pero non digas Play 3. Mass Effect non o digas. Pensade na fina combinación entre o que é icónico, o que é bon de verdad e o que a revista ten que facer un pouco de pandering para seguir tendo anunciantes, vale? Pensade na fina liña entre estes... Sí, xeriño todo. Dalle, Lara. Dolleo, veña, vou dicir que creo que algún dixo por aí, non sei se foi Xerxes, o Zelda Ocarina of Time. O Zelda Ocarina of Time efectivamente é o número 1. O número 1 do 2007 para a revista Edge. Uah. A ver, vou xogala porque aínda está a cousa recente e tal. A ver se entrou Shenmue. Penso que non, pero déxame facer un review así rapidito. Top 20 metería. Eu penso que non, pero voucho mirar ben. Estaba primeiro o ano pasado, por diante do Doom, bueno, pero eran influentes a nivel histórico e tal. Non está, sinto un momento. No top 10 non sei se está, porque é que teño que pasar moitas páxinas. A ver como te explico. Dai, tío, xa botella de Sega, non creo que xa de Sega máis. Bueno, iba a decir, te notas por aí o Pac-Man? O Pac-Man non está no top 10. Non está no top 10. Vou pillar detrás. Vou dicindo mentras o Doom, vale? Que quede aquí. Pois o Doom tampouco está no top 10. Tampouco está. Paño, que mira que non tes material. Veña, dalle, Lara. Vou seguir ca línea de TAS e vou dicir o Quake. O Quake tampouco está. Non van meter first person shooter. Bueno, igual meten o Half-Life. Pois sí, señor, Iago, está un Half-Life 2, me parece. Espera, que teño que pasar páxinas. Non pensei nesto. No seu momento dixen, ai, que teño que pasar páxinas. Half-Life 2, así que estamos xa, efectivamente. Posto número? Posto número 4. Gracias. Posto número 4. Vale, eu vou dicir o Final Fantasy VII. Sí. Final Fantasy VII, déxame revisar. Son británicos este seco, digo agora. Hai un
Final Fantasy está... Espera, déxame ver, que teño que revisar ben. Como che decía, pasar páxinas. Aquí foi cando me dixo Evan, isto notase, sabes, que unha revista teñe que cobrar, porque si non estaba este Final. Hai un Final Fantasy que non é o 7. No, 11 non, era broma. Será Non o é o 11, non é o 11, O 6. pero... O 6. Non é o 6. Pois é o 10. Non é o 10. Non pode ser nin 8, nin... Ou O 8 non é. O 8 non é... Bueno, vale, xa está. Eso O sea, está. non vais nin o 9. Tampouco é o 9. O sea, de entre o 5 e o 1. Bueno, No, dentro do 5... No, non dixeches... non dixemos o 12, claro. Non dixeches o 11, é o Final Fantasy 12. En serio. Sí, isto foi que estábamos explorando esta lista e dixo Evan, a ver... A ver, sí, era máis recente. Na época era máis recente, pero en fin. Claro, por eso dixen que hai que cabalgar unha fina liña entre... Non xogamos ninguén daqui, verdad? Non o 12, creo. É un pouco, eu vino. pero... Eu fixenlle backseat porque é o favorito de Evan. O que pasa é que el mismo admite que non, ni siquiera o mellor, solo é o que máis lle gusta a él. Pois estaba el tío. Pero temos que acelerar e que non estamos dándolle moito máis. Sí. Dixeches tío Final, empezamos indo de rebote. Metal Gear Solid. Metal Gear Solid non está no top 10. Pero edgy. Non está no top 10, está alto, pero non está no top 10. Non me acordo en que posto estaba, pero non está no 10. Non está no 10. É 2007, porque se non meterían... Ah, no, Portal é despois. Nada, Portal é despois. Porque GTA... San Andreas. E está o Vice City xusto no número 12. O sea, non entra, está na cúspide está na cúspide. Esta lista non me gusta. Super Mario Bros 3. A ver, hai Super Marios, vale, non vou decir que non hai Super Mario, hai Super Marios. Pero non está... non aparece 3. Eu non sei se teñen outros nombres. Probade outros nombres de Super Mario. Non creo que sexa. Alguén o dixo por aí. O sea, vamos a pillar os xerxes que imagino que é o de Super Nintendo. Efectivamente, ese está no número 5. Hai outro, tamén o dixeron por aí. Está tal cual. Super Mario 64. O 64 está no número 3. Limpamos Mario con isto, non? Mario queda limpo. Vou dicir Tomb Raider. Non está. En serio? Pero se é Dalí, Lara. Bueno, digo, Lara Croft. Sí. Aquí, mira, vou dicir unha cousa. No número 2 hai outro que igual non tiña que estar no número 2. Sabes? Que será moi bon xogo todo o que ti queiras, pero que igual no número 2 non tiña que estar. Pero que, sabes, de decir moi de... Es daquellos tiempos. Tetris. O Tetris está no número 9. Así Bueno, que... xa está. Conseguido. Pero cal deles ponen Tetris en general? Pon Tetris. E xa está. Pero de algún ano ou... Pon Tetris. Tetris. Xa está. Xa está. Cambio, Final Fantasy o 12, pero Tetris... Tetris te lo comes con pataquitas. O Tetris está pola narrativa, efectivamente. Como dixerse estoy. Ai... Isto, un saludo a Retrocabeza cando vexa que Tetris el que controla 60 e pico mil Tetris distintos. Hai un Tetris de Tas ten un Tetris feito. Mire, eu se queredes leo vos todo que aquí, está pero me parece que non posto queredes. 9 con Tetris. Tetris no posto 9. Veña, que vos queda o posto número 10, o número 2, que máis vos queda? No, creo que o resto xa... e o número 6. Pista. Pistas, eu xéneros, con época... Mira, hai outro que tamén é de Nintendo. E despois hai un que vos falta que é de moito machote. De moi machote. O Gran Turismo 2 non é entón. No, God of War. vale,
O God of War? No, pero vai en plan soldado. En plan soldado. Ah, sí. O Halo? O Halo. O Halo, efectivamente está. Obviamente, O Halo xa está. no número 7. Tasty. Candy Crush non sairá, o sea que non hai. Que nos falta de Nintendo logo? De Nintendo está o Pensade do que hai limpaches Mario, pero non limpaches o outro. Non limpamos Zelda, pois o Link to the Past. Efectivamente, a Link to the Past. Está número 6. E que nos queda? Bueno, Queda vos o número 2, que se queredes dígolo, porque eu non sei se isto vades adivinar. Resolvo. espera. Está aquí posto, que o Monty digo eu, Python. que o di esta revista, non eu. Eu Esta diría, ensino a cámara, son pedimos papas. Está o Resident Evil 4, Ah, número 2. sí. Sí? Sí, Tasty. é que estaba xente que 2007 é época de poñer en valor o carro. Vale, bueno, alégrome que coincidades, porque eu estaba en plan, pareceme que había outras cosas que podían estar aquí, pero eu como non son fan de Resident Evil tampouco, sabes? Pero a nivel influinte pola cámara e acción, que logo a partir todos os xogos de aí Ves bueno, como vos dixen que era unha fina línea que había que trazar, que non era así todo tal. sen iso non habría Pragmata, por exemplo. Importante. Haberá que xogar ao xogo ese e despois discutilo, porque tanto discourse sin saber nada. Bueno, aí demo. Era o Resident Evil 4. O 10 cal era? Preguntan por aquí. Ai, o de cal era o Super Metroid. Ah, pero non non dixemos. Non dixetes, está igual. No, pero Queda dixemos polo resuelto. chat, que conste por aquí. Sí, que o dixo o chat, que por eso tiña no cerebro que se dixera porque o vira no chat. Sí, mira, o Super Metroid sí que... O Super Metroid aguanta moi ben, porque agora que levo 2 anos de voraxine de Metroidvanias, que levo xogado 20 Metroidvanias tranquilamente nos 2 últimos anos, o Metroid moi ben. Non podo dicir o mismo o Castlevania, Symphony of the Night, lamento. Tedes un vídeo de Super Metroid contra Castlevania no canal de YouTube, ou en recurchogamer.gal. Xa está. Ala. E despois deste ataque tan gratuito pero razonable nun vídeo de 12 minutos que tedes por aí, vamos xa ca sintonía de despedida, que a ver se atopo por aquí. Venga, ala. Esta de antes. Aí estamos. Preguntan por aquí onde está Cooking Mama, por se quere buscar, ainda que creo que non vai ser fácil, dado que é unha revista. Pois nada, ata aquí o programa de hoxe. Lembramos, como sempre, que nos tedes, se chegastes tarde no directo ou queredes ver algún dos programas anteriores, tedenos en YouTube, Spotify e iVoox. Tamén agardamos que nos deixedes as vosas respostas na Spotify e no YouTube, sobre tanto libros como esta lista que vos pareceu ou calquera cousinha que queredes comentar por aí, que vos lemos e vos respondemos. Un saúdo, por exemplo, a Rubén Dylan, que nos Beaten Ups estaba indignado co do Sifu, que non estivese. Bueno, tiña botiños, tiña algún bote por aí. Demais, está ben, pero é complicado. Nada máis, semana que ven volvemos martes con Recurcho Gamer Podcast, pero mentre siguen máis cousiñas no Twitch. Mañá a ver se rematamos Portal 2, que estamos xa aí casi rematando. Teremos tamén algunha cousa novidade con Xogalego, que comentaremos xa mañá no directo, relacionado con sorteos de algún dos xogos que aparecen no catálogo. Aquí todo o mundo está indignado polo Cooking Mama, polo Doom, eu porque non hai ningún de Sega. Bueno, aquí cada un. Bueno, a ver, Final Fantasy VII non está. Despois teño que... Mira, estaba aí un Quake, pero está no 40 e pico. Mais estaba tamén o... Acabas de partir o corazón a Taz, en plan, un Quake, en plan... Hai algo. Está o Lemmings no 82, que a mí me parece unha fantasía. Sí. Bueno, en fin, a lista completa, buscamos o PDF agora da Edge, bueno, da revista Edge, xa pechamos o que un Tetris, o sea, no, o de un Tetris, efectivamente, en fin, Tetripicudos. Mira, está o Castlevania no 33. Ao final resulta que te... Pero un Castlevania.
Castlevania. En fin, nada, gracias Lara, gracias Rita. Vémonos por otra semana. Nada, os xente, sabes, @recunchogamer. Nada, vémonos nas vindeiros días. Adeus. Abur. Un Tetris.